As persoas interesadas en practicar deporte este verán na Pobra dispoñen dunha ampla oferta programada polo Concello tanto para adultos como para nenos. Por exemplo, para as persoas adultas, pois haberá pilates, camiñadas para maiores, tamén camiñadas con estiramentos, ximnasia de mantemento e volipraia. Despois, hai moitas actividades destinadas a rapaces e rapazas. Por exemplo, fútbol praia e fútbol de base, tenis, pádel, xadrez, xogos de mesa, atletismo, remo, patinaxe, tiro con arco, volipraia, baloncesto. O prazo para realizar as inscricións abrirá o 15 de xuño e poderán facerse na Oficina de Deportes do Concello de xeito presencial ou ben por vía telefónica e correo electrónico. Ademais destas actividades, durante o verán, a Pobra acollerá numerosos eventos deportivos, como a carreira solidaria Móvete pola Diabete, a Bandeira de Traiñas Concello da Pobra ou a Festa da Bici, entre outros. Dentro do apartado das competicións deportivas, para este verán contaremos cada 17 regata de Traíñas Bandeiro Concello de Pobra, que será o día 17 de xullo, e ca segunda bandeira de Traíñas femenina tamén, que será o mesmo día. Teremos a carreira popular Concello da Pobra na súa 13ª edición, o cuarto gran premio de triatlón Concello da Pobra, a cronoescalada subida a Curota, a milla urbana nocturna, próximamente xa o día 9 de xullo teremos por primeira vez a primeira carreira solidaria Móvete pola Diabetes en colaboración con a Nevia. Despois contaremos con torneos organizados por clubes da localidade, como os torneos de fútbol e o Trofeo Conde Fenosa do Pobra Fútbol Club, o circuito Barbanza de tenis e o cuadrangular de pádel.